Elixir o vestido de noiva é unha das decisións máis complicadas durante a preparación dunha boda. Porén, agora, as futuras noivas van o ter máis doado grazas a Brais, que adquiriu máis de 400 vestidos sen estrear e de alta costura e que xa ten á venda. O que costaba 5.000, o que costaba 2.000, van a ser todos en 399 euros. Todas as tallas, todos os estilos. Son modelos de coleccións anteriores que conservan toda a calidade, deseño e elegancia de firmas recoñecidas que Brais atopouse en pretendelo nunha nave de Santander. Fun a Santander a comprar unha plancha industrial para outro negocio que teño, e cando cheguei ali ao local, pois viña dun embargo, se había mercado nunha subasta, e a persoa non sabía moi ben que facer cos traxes. Entón, lle fixei unha oferta así a bote pronto, e aceptou. Tivo que alugar un camión para poder trasladar todo o lote á Coruña, no que había máis que os vestidos de noiva. Cento e pico de noivo, camisas, zapatos, vestidos de madriña, temos de todo. Así que facer negocio estreando un vestido de noiva de alta costura sen gastar unha fortuna xa non é un soño imposible.